extraordinaria do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Gondomar, número 4/2015. De hoxe, día 3 de febreiro de 2015, martes, ás 20 horas no Auditorio Lois Tobío. Co seguinte orde do día. Perdón? Que dixen? Pois esta mala convocatoria, efectivamente, 3 de febreiro, 3 de marzo. Hombre, algo había que ter. 3 de marzo, efectivamente, gracias, perdón. 3 de marzo. Ás 20 horas, co seguinte orde do día. Vou ler os 3 puntos, ainda que están 3 puntos porque o secretario decía que había que ter 3 puntos, a votar 3 puntos, vou ler os 3 porque creo que no debate entran casi os 3. 1. Proposta de acordo relativa a expoñer ao público como borrador e por un período de 3 meses a partir da publicación do presente acordo e aos efectos de lle poder presentar polas entidades veciñais, sociais, políticas, culturais, sindicais, deportivas, ecoloxistas, feministas, entidade local menor de Morgadáns, etc., así como pola veciñanza en xeral as suxestións que considere oportunas. 2. Proposta de acordo relativa á creación dun grupo de traballo formado por técnicos tanto do equipo redactor do PSON como do Concello e representantes da Corporación Municipal e do Goberno, da entidade local de Morgadáns, así como das organizacións veciñais e sociais co obxecto de analizar e valorar as achegas feitas no período de exposición pública do borrador de PSON. E 3. Proposta de acordo relativa a encomendar ao señor alcalde as tramitacións e xestións que sexan pertinentes coa finalidade de facer efectivo o aquí acordado, publicación do acordo onde corresponda, creación dun grupo técnico de apoio de información á veciñanza e aos colectivos sociais e veciñais, etc., elaboración do calendario de explicación polas parroquias, poñer os medios ou espacio para facer efectiva a información que se demanda, etc. Este pleno ven extraordinario porque foi pedido por os concelleiros, neste caso da oposición, que a asinatura de todos eles. Ao efecto de explicarlo, pois ten a palabra que vostedes me digan, señor Ferreira, señor Araujo. Señor Araujo. Boa tarde. Efectivamente, eu pensei que iba a quedar atrás, que é importante, quen convoca este pleno extraordinario, que son todos os grupos, todos os concelleiros e concelleiras da oposición. Teño que decir tamén que nos convocamos e o que facemos con esta convocatoria é simplemente darlle traslado ao pleno a petición feita pola Coordinadora de Entidades Veciñais e Sociais de Gondomar. É dicir, estamos trasladando ao pleno unha petición que previamente a veciñanza organizada do noso Concello nos fai a nós e entendemos, porque tamén o dixeron, que o fixeron así, porque a acollida ás súas propostas por parte do Goberno Municipal e por parte súa en concreto, pois non tivo ningún tipo de resultado positivo. Por lo tanto, cumprindo con a nosa obriga de darlle voz a xente neste pleno, pois é o motivo polo que traemos isto aquí. Dito isto, na exposición de motivos, máis ou menos están explicados, nos entendemos que agora é un momento bo, un momento interesante para facer un planeamento urbanístico en Gondomar sen a presión urbanística que houve durante todos estes anos, que iso queirámolo ou non é unha boa influencia para a elaboración dun documento deste tipo. E tamén pensamos, serían os eixos da nosa proposta, o argumentario, perdón, que ademais de ser un bon momento para elaborar un plan de ordenación territorial do Concello, pois iso ten que ser feito escoitando, por suposto, e contando coa opinión
da xente, tanto a nivel da veciñanza, tanto a título individual como a que está organizada. Explicou vostede aí, e seguramente quedaron colectivos atrás. Porque ou se fai así, ou é un urbanismo participado por todo o mundo, ou eso non sirve. Por lo tanto, aí está o obxectivo da moción de hoxe, o do pleno este. Sabemos tamén que a Lei do Solo de Galicia, no artigo 84, se non me falla a memoria, que fala da tramitación de figuras de planeamento menor, pero tamén de plans xerais, di claramente que, de maneira potestativa, evidentemente, os concellos poden expoñer ao público como avance os planeamentos e dar como mínimo un mes de exposición pública para que todo o mundo poida facer suxestións, non alegacións. Non estamos falando, insisto, dunha aprobación inicial de nada, que é justamente o que hoxe traemos aquí. Decir que non vou a facer un relatorio da historia urbanística de Gondomar, porque na mente de todos nós está as consecuencias que se derivaron de planeamentos ou de intentos de facer planeamentos precisamente como non era debido. Ben, a única maneira de facer, insisto, un planeamento do que estean afastadas todas as tentacións que todos coñecemos, a única maneira é facelo participativo e transparente. E aí teñen que colaborar todo o mundo. Ben, o planeamento proposto que vostedes presentaron nese modelo, nese avance, non sabemos moi ben se o último, penúltimo, antipenúltimo, non sabemos moi ben en que fase están, ou se hai algún outro máis. Creo que todos coincidimos que é un planeamento pensado para unha época de burbulla inmobiliaria, unha que xa non existe, e outra que tampouco está na cabeza da xente. É dicir que iso, afortunadamente, desapareceu e agora toca facer un planeamento urbanístico a medida das necesidades da xente, a medida das necesidades do Concello, a medida tamén das necesidades do Concello, é dicir, como entidade pública e que debe velar polo interese común. E, en todo caso, como decía antes, é un bon momento para facelo, porque non existe esa presión urbanística como hasta non hai moito houbo por parte da especulación. Isto sería un pouco o resume da nosa proposta. Eu diría máis, se o goberno municipal tivese un pouquiño de sentido común, esta proposta que hoxe traemos aquí sería aprobada por unanimidade e pasado mañán estaría vostede, como alcalde, como se di na proposta, convocando a todo o mundo, poñendo a disposición da veciñanza en xeral e dos colectivos en particular toda a documentación, recoller a documentación, empezar a traballar e o que se faga queda o chollo feito, non pasa nada, non se vai perder ese traballo. Eso é un pouco o obxectivo desta moción. E por agora, nada máis. Deixo a palabra ao resto dos compañeiros. Moi ben, señor Ferreira. Grazas, alcalde, grazas a todos os que hoxe están aquí. Grazas tamén ao movimento asociativo, ás plataformas e aos veciños de Gondomar que de alguna maneira están aí lembrándonos o traballo que temos que facer e para o que fomos elexidos e a quen representamos, que son a eles mismos e ao pueblo de Gondomar. Isto ven a colación dicindo que sí que é unha iniciativa deles, unha vez máis, para que nós nos poñamos as pilas, todos en xeral, pero en particular este goberno, que ten a obriga de marcar a línea de traballo e de actuación respecto ao que aquí hoxe estamos tratando. Me parece unha proposta moi acertada, como tamén extemporánea, porque xa debía sair de vostede hai tempo, que o plan xeral se tome de unha vez por todas e se trate con urxencia. Se leva a cabo a exposición do traballo feito, canto menos, xa que temos un equipo redactor,
que cobra por facer ese traballo e que vostedes levan do goberno 4 anos, canto menos deberían chegar aquí e dicirnos que é o que hai feito, non? E que mellor maneira de saber o que hai feito que pondo as cartas boca arriba e mirando claramente cal é o traballo que vostedes levan feito nestes últimos 4 anos. Cal é o traballo que leva feito o responsable de urbanismo, ese concellal con dedicación exclusiva que tiña que ser quen de ter a estas alturas xa máis que feito e rematado o plan xeral, cousa que non é así, e se mirou e quedou demostrado en reiteradas ocasións co traballo mal feito a data de hoxe. Aquí, en esta moción, eu quero deixarlo ben claro, o mandato, tanto da cidadanía como desta corporación, van a ser 3 cousas. A exposición ao público do traballo que levan vostedes feito estes últimos 4 anos sobre o Pexón, sobre o modelo urbanístico e o modelo de pueblo que queremos a 20 anos vista. Veremos que traballo ten. Por lo tanto, queremos exposición ao público, queremos coñecer de primeira man que é o que hai feito, como está, se se pode mellorar, sí ou non. Por lo tanto, exposición, claridade e transparencia. É hora xa de que vostede saque isto do caixón e que o expoña. Non me vale aquilo de que xa está exposto da páxina do Concello. Eso non son métodos para expor un plan xeral. Non fai falta que eu lle diga que hai xente que non ten internet ou non entende as novas tecnoloxías. Eso hai que expolo onde hai que expolo, donde poidan acudir os veciños físicamente a mirar a súa finca, a mirar o seu problema, así as súas inquedanzas, e que ademais ali teñen que estar os técnicos municipais e teñen que estar o equipo redactor que para eso cobra, e dirixindo toda esa maniobra, como non pode ser de outra maneira, o responsable de urbanismo que para eso temos. Por lo tanto, exposición ao público. Segundo mandato, creación dun grupo de traballo, algo que lle vimos xa pedindo reiteradas veces, e este que lle fala, só fixo nada máis es comenzar este mandato, esta corporación, donde vostede tiña que facer un equipo de traballo. Xa sei o que están pensando tamén, pois xa nos vamos conocendo. Señor Ferreira, vostede abandonou aquela comisión e non estuvo en ela porque non quixo. Mentira. Vostede nunca creou unha comisión. Vostede o que fixo foi crear unha cortina de fumo para terlos entretenidos como se fóramos nenos pequenos. Cando se crea unha comisión, se convocan as partes, se fai unha comisión seria e se fala de urbanismo, non se fala do que vostede pretendía que se falara. Eso de momento. E despois hai outra cousa, que é o que lle estamos pedindo aquí, en caso de que isto saia adiante, que estou convencido que sí. Vamos a encomendar, porque non pode ser de outra maneira, a este goberno, en concreto a vostede, que sea quen de marcar o íter, o cronograma, a ruta, de como vai vostede a levar a cabo esta exposición, esta información e a tramitación deste Pexón. Vostede vai ser quen de, a partir de mañán, porse a traballar, deixalo para pasado mañán, empezar a convocar os asentes sociales e os veciños e os grupos políticos dentro dun mes, ou dentro de 2, ou dentro dunha semana. Ben é certo que lle estamos dando unha carta en blanco para que vostede agora administre o poder que ten como alcalde a súa maneira. Pero mire, aí é onde quero chegar eu. Fálase dun plazo determinado. Estamos falando de 3 meses. Espero que sea vostede responsable para o tempo que lle queda do goberno de ir facendo traballo para outros, porque estou convencido que este Pexón non verá a súa luz en este mandato, pero sí do siguiente. Pero iso non quere decir que vostede non deixe de facer o traballo que ten que facer como alcalde do tempo que lle queda. Empece mañán mismo con isto. Non o deixe quedar do queixón. Tuvo 4 anos e así o fixo. Póñase as pilas, é un tema que urxen. Hai ameazas de expedientes de reposición da legalidade. Hai moita xente que quere construir. Hai moito do que falar. E eu creo que a prioridade deste Concello pasa por a aprobación dun Pexón participativo, dun Pexón aberto á veciñanza, dun Pexón donde todos poidamos facer suxestións e donde todos sexamos copartícipes do modelo de pueblo que queremos a 20 anos vista, que é o que nos afecta.
De momento, nada máis. Grazas. Grazas, señor Ferreira. Señor Gómez. Boas tardes a todas e a todos. E gracias, neste caso público, pola asistencia de os que miro que hai un gran interés polo urbanismo en Gondomar, e seu interés por algo tan importante como o urbanismo de Gondomar, e tan necesario como é. Vamos a ver, eu vou empezar un pouquiño máis de... Parece que... Sí, escoitase, non sei, fai aquí un eco. E vou empezar un pouquiño máis desde atrás, vamos a ver. Eu estuve nun goberno, na anterior corporación, donde o goberno do que eu formaba parte, como todos vostedes saben, ou a maioría, fixo un plan urbanístico. Fixo un plan urbanístico para este concello, o cal, naquel momento, as persoas encargadas, entre elas eu, colaborei no que pude, non era a miña concellalía, pero aí estaba cos compañeros, algún deles están nesta corporación, en este caso no goberno, a compañeira Paula, que, bueno, pois por baixa de maternidade non está, pero a compañeira Natalia e o compañeiro Nacho tamén formaban parte dese goberno. Nos, ese grupo de goberno, fixo un plan urbanístico que o deixamos listo totalmente para a súa aprobación inicial. As eleccións neste concello foron o 22 de maio do 2011, que foi cando o señor alcalde, señor Guitián, pois ganou as eleccións en minoría, pero ganou as eleccións, bueno, en coalición en el momento co CDL, acadaron a maioría absoluta, tiñan unha maioría absoluta que tiveron algo máis de 2 anos, non? Pois a eles lle quedou totalmente un plan urbanístico listo. As eleccións, como dicía antes, foron o 22 de maio do 2011. O día 14 de maio do 2011 entrou polo registro, levo dito varias veces, pero teñen que permitirme que digo outra vez, porque é a realidade, é a verdade, non? Entrou un plan urbanístico listo para a súa aprobación inicial, o 14 de maio do 2011. O 22 de maio hai eleccións, hai cambio de goberno, entra como alcalde o señor Guitián, e o señor Guitián non quere ese plan urbanístico. Eso foi o que, nunha reunión ca empresa redactora, eu preguntei cales eran os motivos para o cambio de opinión desde a empresa redactora a que fixo este plan. Naquele momento era o mellor, aparte estaba consensuado ca Xunta de Galicia. E eu, vamos a ver, cal é o problema para que este plan, antes ustedes foi que non fixeron, que non redactaron, e era o mellor, e agora non vale. Os plans fanse é a opinión do alcalde. O señor alcalde, el día antes estaba, o señor alcalde, o señor Guitián, non quiso o plan urbanístico para Gondomar. Pero bueno, non quiso aquel plan, pero leva casi 4 anos no goberno. Durante máis de 2 anos estuvo con maioría absoluta. Sí que foi capaz de aprobar a taxa para cobrar a basura, o imposto do lixo neste concello e todo, pero o plan urbanístico non o quiso aprobar, señor Guitián. Estou falando eu, se quere, eu cedo un momento e aclara. Podo continuar? Pois continuo. Ahora ben, non quiso o plan urbanístico en Gondomar. Leva 4 anos, quedoulle listo para a súa aprobación inicial. Mira, hasta vou atrever a dicir, hasta foi pouco inteligente. Porque, mire, o mellor plan urbanístico do mundo non contenta a todos, porque non se pode facer un plan que contenta a todos. Que fácil o tiña o señor alcalde. Chega aquí, aproba o plan que deixou o anterior goberno, os que lle queda ben encantado e os que lle queda mal botan as culpas a nós. Pero hasta niso non foi inteligente. É que non quería o plan, non quer urbanismo en Gondomar. Esperemos que dentro de 3 meses, que hai unhas eleccións, que tiñamos un alcalde que queira un plan urbanístico en Gondomar. Xa, esperemos que sea así. Pero eso decídeno os cidadáns de Gondomar. Eso é máis ou menos explicado así moi superficialmente. Agora, encontrámonos que, bueno, fai uns meses, moi pouquinho tempo, traínos un plan aquí que para min hasta hai cousas que carece de legalidade e outras que é un vacile e un paripé aos concelleiros e ao pueblo de Gondomar o plan que nos trouberon aquí. Fai moi pouco tempo. Eu creo que é para dicir, bueno, levámoslo, como estamos en minoría, isto non lo van a aprobar porque é inaprobable, e botamos as culpas á oposición. Eso foi o plan que nos trouxeron. E agora, pois, nada, entre a solicitud solicitado, como foi, polas xuntas veciñales e todo eso, é proposto polos todos os concelleiros, os 9 que somos da oposición, dixía o señor Ferreira antes, espero que isto sala, ten que salir, señor Ferreira, se solicitamos os 9 da oposición somos maioría, ten que salir a forza, sería que faltaba que non salira, adiante, pero bueno, é unha forma de falar, non? E bueno, o solicitamos para que isto sea exposto ao público durante 3 meses, e bueno, pois claro que estamos de acordo, en vista de que o plan non se levou, o que nos trouxeron non vale, pois efectivamente, ten que participar todo o mundo, ten que ser un plan participativo, donde participe toda a veciñanza, asociacións, todo o mundo, e claro que estou de acordo, son mundos que o solicitei, como non vou a estar de acordo? Esperemos que o señor alcalde, xa que non quiso que Gondomar tivera un plan urbanístico, que agora, que queira, que se expoña ao público
que faga os grupos de traballo, que convoque desde a miña parte, eu digo agora, a súa entera disposición, a disposición de Gondomar para traballar nese proxecto. Porque nós deixamos un plano preparado para vostede. Só lle pido a vostede que estes 3 meses ou 2 meses e pico que traballe para que o futuro goberno que teña algo feito. Que chegue un goberno aquí dentro de 3 meses e que teña algo feito, que teña a opinión de toda a veciñanza, asociacións e todo, e poida empezar a traballar que queira. Con que queira e queira traballar, o plan Gondomar ten plan pouco tempo. Pero para iso hai que ter un goberno e un alcalde que queira un plan. Por lo cal, como dicía antes, a miña toda participación, apoio, dedicación e que sea necesario por Gondomar. Para algo estou aquí e para algo me lexiron, para luchar por Gondomar. En este caso, polo urbanismo, que é algo primordial e necesario xa, a menos neste momento que estamos. Eso, adiante, señor alcalde, non lle faga máis daño a Gondomar. Pórtese ben e faga o que ten que facer. Dedique estes 3 meses escasos a traballar duramente neste tema, neste pouquinho que decidimos, para que sea participativo de todo o mundo. De momento, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Señor Costas. Boas noites. Eu solamente me podo afirmar e ratificar na proposta que aquí traemos, nada máis. Gracias. Moi ben. Eu creo que deberíamos facer un poquinho de historia, señor Gómez. En setembro deste ano pasado, 2014, trouxemos a este pleno a aprobación inicial do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Vostede mismo e todos os demais grupos da oposición votaron en contra da aprobación inicial. Algún concelleiro aquí lle preguntou a vostede cal era a diferencia entre este plan que traíamos en setembro de 2014 co plan que vostede pretendía aprobar en maio do 2011. Ainda hoxe non foi quen de decirnos cal era a diferencia. Non obstante, nos trouxemos ese plan en setembro do 2014. Tiñan vostedes un disco co plan e levaba tamén na web do Concello un tempo, agora non me lembro canto tempo, levaba ali exposto. Esa historia, aí chegamos. Por que chegamos a setembro do 2014 e non o levamos inmediatamente despois de chegar ao goberno, como vostede me está plantexando? Bueno, pois porque había algúns defectos de forma, xa o falamos aquí, no debate do propio Plan Xeral, no que había algún informe que aínda non chegara na data esa que vostede dice, famosa data de 13 de maio. Non había algún informe que estaba pendente, en concreto o informe relativo ao POL, o Plan de Ordenación do Litoral, non chegara a día 13 de maio. Ben, aínda así. Do que se trata non é de falar aquí de defectos de forma ou de defectos formais, senón de feitos. Para nós, este goberno, por suposto que queríamos ese plan. De feito, foi o plan que trouxemos en setembro do 2014, con modificacións relativas fundamentalmente á adecuación do mismo plan ao informe do Plan de Ordenación do Litoral e, por outra banda, relativas á diferencia que existía entre este plan que vostedes plantexaban e que, por certo, querían aprobar no mismo maio de 2011, chegando o 13 de maio, tendo en conta que as eleccións eran o 24 de maio. As eleccións foron o 24 de maio, é dicir, chegou o 13 de maio, vostedes querían aprobar o 24 de maio, 22 de maio, sí, ben, da igual, 2 días arriba, 2 días abaixo non veñen a conto, que chegou o 13 de maio, querían aprobarlo antes do 22, que eran as eleccións, e agora nos está plantexando aquí que temos que expoñer o público e tal. De aquelas non estaba colgada na web, nadie sabía exactamente como era, pero bueno, agora o quere. Me parece moi ben, eu estou con vostede. Que este exposto. Leva un ano exposto na web. Este plan, o que vostede traía o 13 de maio, que pretendía aprobar antes do 22 de maio, que eran as eleccións, non estaba nin exposto nin ninguén sabía. Ben,
E por outra banda, as modificacións que lle fixemos a ese plan iban relativas a que, como xa expusen cando trouxemos aquí o plan a aprobación inicial, aínda que xurídicamente o plan de 97 dicen xurídicamente que non existe no mundo xurídico, sí que está na cabeza ou na mente ou na realidade física de Gondomar. Como está e como había un plan de 97 e, por tanto, había uns núcleos, unha delimitación de zonas urbanas e de zonas edificables no plan de 97, este plan, que era moito máis constreñido, moito máis pequeno nos núcleos, porque a reglamentación cambiou do 97 a hoxe, e nos obriga a ter uns núcleos máis reducidos, pois, aínda así, intentamos, no xeito que fora posible, asimilar este plan ao plan do 97. Como? Pois, aquelas fincas, aquelas leiras que tiñan acceso rodado público e, ademais, ese acceso rodado tiña os servicios urbanos, por exemplo, o saneamento, a electricidade, o abastecemento e un camiño público, e que estaban no plan de 97, ahora, aínda que a norma é moito máis restrictiva e obriga a facer un núcleo máis reducido, a pesar deso, incluir estas fincas, e, por suposto, aquelas fincas que, ainda por riba, tiñan unha casa, que tiñan unha licencia daquelas datas, e que estaban a carón dun camiño público e que tiñan os servicios. Eso foi o tempo que nos levou, e dirá vostede, moito e pouco, vale, é discutible. Eso foi o tempo que nos levou para plantexar o plan en setembro de 2014. Que, por tanto, o plan que levábamos en setembro de 2014 era o plan que chegou ao 13 de maio de 2011 con estas modificacións que lle estou contando. Vostede dice que eu non o quero para nada, todo o contrario. Todo o contrario, se non o quixera non o hubiera levado, non o hubiéramos traído aquí. Eu e todo o goberno. Eu máis ben me pensaría quen non o quere. Ben, por outra banda, e aquí se trouxo, se votou como se votou. 8 votos a favor do plan, da aprobación do plan, 9 votos en contra. Quedou sin aprobar. Inicialmente. Por outra banda, en outubro de 2011, a petición dos concelleiros daquel entonces Bloque Nacionalista Galego, que están sentados a miña dereita, se me pediu que fixéramos un pleno extraordinario para explicar a situación do urbanismo en Gondomar. Ese pleno pivotou en dous eixos. Por unha banda, a concesión de licencias en aquel momento e como íbamos a continuar o que fora a concesión de licencias, e por outra banda a tramitación do plan xeral. Eu expliquei en aquel pleno precisamente estes dous puntos. Por unha banda, entonces expliquei que, consultados os servicios xurídicos e técnicos do Concello, tiñamos tres opcións. Por unha parte, unha vez anulado o plan do 97, o que nos queda, ou que entra en vigor, ou que entonces permanece en vigor é a normativa anterior ao plan do 97, é dicir, a delimitación de núcleos anterior ao plan do 97, que son os núcleos delimitados no ano 91, 92, 93, 94, creo que hai algún do 95, incluso do 96, e as normas subsidiarias do ano 91, que ampararían a edificabilidade e a normativa para a edificación neses núcleos, máis o núcleo urbano delimitado xa anteriormente. E por outra banda, que facer co plan é dicir, tiñamos dúas opcións. Unha era delimitar núcleos de un en un, ou de varios en varios, ou en su caso facer un plan xeral.
Ben, en aquel momento, outubro de 2011, a vista desto, e a vista de que vostedes, o seu goberno, tiña un plan xeral a piques de ser aprobado inicialmente, pois optamos por continuar a tramitación dese mismo plan, dese plan que tiñamos aí, enriba da mesa. Eso por unha banda, e con respecto ás licencias e os núcleos anteriores ao plan de 97, decidimos cos técnicos municipais e xurídicos municipais darlle forma xurídica. Porque, se vostede non lembra mal, aquelas licencias que se deron en aquel tempo tiñan todas unha coletilla ali ao final da licencia que decía, veña a decir, que esa licencia non estaba dada o amparo dos servicios xurídicos do Concello. Nos, bueno, pois, a vista deso, intentamos arrasar esa situación. E, en aquel pleno, plantexamos isto que estou dicindo, decimos que íbamos a continuar ca tramitación do plan xeral, o que tiñamos, solucionando estes temas que lle dixen antes, e por outra banda, o respecto ás licencias, que xa tiñamos os núcleos casi estudiados, en aquel momento estaban casi estudiados, tiñamos unos cuantos con toda a documentación en regla, e algúns non estaban, estábamos estudiando, estábamos pedindo documentación a Pontevedra, o Servicio de Urbanismo de Pontevedra, e en canto estiveran, os poñeríamos a luz para poder dar licencias dentro deses núcleos sin ter ninguna coletilla, esas licencias que pusera que non estaban feitos cos servicios do Concello, foran técnicos, jurídicos, o que fora. Ben, con respecto ás licencias, en febreiro de 2012 conseguimos ter eses núcleos, non todos, faltaron creo que 5, digamos, non en vigor, porque en vigor xa estaban, é dicir, outra vez conformados para poder dar licencias, incluso tempo despois, ahora non me lembro a data, pero conseguimos, feita unha consulta, que non só dar licencias no que é os núcleos rurais, sino tamén na área que se chama de tolerancia, que son 40 metros afora da liña que limita ese núcleo, pero cunha parcela mínima, en este caso serían de 1000 metros cuadrados, frente aos 600 que eran no núcleo. A consulta que fixemos a Xunta en aquel momento, fora uns meses despois, ahora non me lembro a data, nos confirmou que podíamos dar esas licencias. E como así estamos facendo ata hoxe. Ata hoxe. Ben, con respecto ao plan, o que dicen, é dicir, seguimos traballando en él, en estes dous termos que estaba dicindo antes. Por unha banda, solucionar o informe do POL, e por outra banda, solucionar esas, intentar equiparar na medida do posible, e tendo en conta a reglamentación máis estricta que os temos, o plan, o novo plan do 2010, se quere vostede, 2014, bueno, que queira, que tampouco ven a conto, co plan de 97. Ben, con respecto ás licencias, aí está, se están dando ata agora, e aí estamos traballando, non é o mellor dos casos, pero é o que temos. Eu sempre digo que é mellor ter algo a non ter nada. Con respecto ao plan, pois bueno, seguimos traballando e trouxemos aquí a aprobación inicial en setembro de 2014. Eu quero leerlles os trámites para a aprobación dun plan, o procedimento de aprobación, o que está reglado. Por unha banda, hai un primeiro paso que é a entrega formal do documento elaborado polo equipo redactor. O segundo paso, un informe técnico e xurídico municipal. Isto, que estou lendo agora, é o informe que no seu día leín en outubro de 2011, que ten pequenas modificacións, moi pequenas. Terceiro, revisión do expediente completo a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructura. Cuarto, acordo de aprobación inicial polo pleno e suspensión automática de licencias. Aquí me vou parar. O acordo de aprobación inicial dos instrumentos, se me permiten, vou ler.
O acordo de aprobación inicial dos instrumentos de ordenación determinará por sí solo a suspensión do procedimento de otorgamento de licencias naqueles ámbitos do territorio ao obxecto de planeamento cusas novas determinacións supoñan a modificación da ordenación urbanística visente. A estos efectos determinará expresamente as áreas afectadas pola suspensión. Bien, isto, na aprobación que planteábamos en setembro, incluso delimitábamos estas áreas de cara á suspensión de licencias. Bien, en ese momento, en el momento da aprobación inicial, hai un quinto trámite que son trámites simultáneos, que para ir brevemente, por un parte, sometemento ás consultas do documento de referencia, trámite, entonces ven, trámite de información pública de 2 meses. Volvo a decir, trámite de información pública de 2 meses, publicación no DOGA, en 2 dos diarios de maior difusión da provincia. Neste período, o documento deberá ter exporto ao público con asistencia técnica aos interesados que vayan consultalo. A audiencia de 2 meses aos municipios limítrofes, informes sectoriais das administracións públicas, etc. Logo, sexto, tramitación ambiental. Sétimo, a aprobación provisional polo pleno. É dicir, despois da aprobación inicial, despois des achegas dos veciños, asociacións, etc. a ese documento, despois da incorporación desas achegas ao documento da aprobación inicial, despois hai un trámite seguinte, que é a aprobación provisional polo pleno, por os que estamos aquí. É dicir, dice, cumpridos os trámites sinalados nos apartados precedentes, o Pleno do Concello aprobará provisionalmente o contido do plan coas modificacións que foran pertinentes e o someterá co expediente completo debidamente diligenciado ao órgano autonómico competente para outorgar a aprobación definitiva. Bien. Por último, examen previo e aprobación definitiva pola Xunta de Galicia. A aprobación definitiva pola Xunta de Galicia. É dicir, o Pleno del Concello ten 2 trámites de aprobación. A aprobación inicial e a aprobación provisional. A aprobación provisional é a incorporación das achegas dos veciños, asociacións, etc., que fagan durante a exposición pública do documento durante 2 meses, que é o que marca a normativa. E iso era o que nos planteábamos en setembro de 2014. Señores, aquí estamos nós, 17. Efectivamente temos unha representación, que así foi elexida nas urnas en maio de 2011, dos veciños de Gondomar. Pero, dado que a importancia que ten este documento, e así o marca a lei, que mellor que plantexarlo e poñelo a exposición pública como marca a lei despois de unha aprobación inicial para que os veciños fagan as súas achegas e digan o que consideren. Veciños, asociacións, etc. Iso que marca a lei. E iso que nos plantexábamos en setembro de 2014. Ben, isto é a reglamentación. Que pasou? Que, bueno, que non acadou a maioría para ser aprobado inicialmente. A vista deso, pois vostedes, nese mismo pleno, fixeron unha serie de apreciacións, comentarios, valoracións do plan que eu tomei nota. Por outra banda, nese tempo de exposición pública, hai un contrato co equipo redactor, neste caso a empresa TISA, que dice que durante eses 2 meses, 4 técnicos da empresa, máis o apoio dun técnico ou dunha persoa coñecedora do territorio do propio Concello, 4 técnicos, un máis do Concello coñecedor do territorio, rapidamente determinar de cara a un veciño que dice da súa finca, onde fora, etc., ubicala rapidamente, e durante 2 días a semana
estarían a disposición precisamente das alegacións para informar, atender, asesorar, etc. a toda a veciñanza do Concello. Bien, como decía antes, a vista de que vostedes fan unha serie de apreciacións en ese pleno, eu decido ter con vostedes unha reunión, unha primeira reunión, que temos no día, isto foi de setembro, no día 14 de outubro do 2014. Unha primeira reunión cos voceiros dos grupos, en principio era cos voceiros dos grupos, pero que era aberta a quen vostedes considerasen, donde, eu lles plantexaba unha serie de cuestións para intentar aprobar de común acordo e en consenso o plan xeral. Nesa reunión, eu plantexaba, por unha banda, se querían facela pública cara a prensa, por mí non había problema, todos de acordo para adiante, non tiña ningún problema, como se considerase ali. Por outra banda, plantexaba facer un cronograma, é dicir, cuantificar temporalmente os períodos de traballo. Volvo a dicilo, cuantificar temporalmente os períodos de traballo. Para que? Para ter unha data na que, comprometidos todos, poder aprobar inicialmente o documento. E por outra banda, eu plantexaba tamén ter unha comisión de traballo para as distintas achegas, foran dos veciños, foran das asociacións ou foran dos que estábamos sentados en ese equipo de traballo, ou fóramos nese equipo de traballo, votalas. Nese equipo de traballo, igual que no pleno, a oposición neste momento tiña maioría. E eu así se os plantexei. Vostedes teñen maioría, é dicir, vamos a poñer en riba da mesa as distintas achegas que teñamos e as votamos, é dicir, as vemos coherentes, as vemos lóxicas, para adiante. Non hai ningún problema. Eso ven despois. Ben, esa primeira reunión, vostedes non é que, digan nin que sí nin que non, algúns voceiros nin se pronuncian porque, entenden que teñen que consultalo, e temos outra reunión o día, este fora o 14 de outubro, o 23 de outubro. Nesa reunión, o concelleiro aquí presente, Antonio Arouso, plantexa unha serie de condicionantes. Nesas condicionantes dice, primeira, exposición pública como borrador do PSON, por 3 meses para recoller as suxestións, etc., da sociedade civil organizada, como el dice, etc., Comunidade de Montes, Asociación de Veciños, etc., etc. Un pouco o que se plantexan aquí. Moi ben. Hai varias suxestións, pero fundamentalmente esta, e logo estudialas, etc., por o grupo de traballo. Eu plantexo as mesmas suxestións, ou as mesmas opcións, é dicir, ter un cronograma de traballo. Eu plantexo incluso aprobalo antes das eleccións, como traballo, é dicir, un horizonte temporal, estamos en outubro do 2014, e facer esa comisión. Non hai un acordo claro, non vou aquí a ler os comentarios de cada quen, que os anotei, non hai un acordo claro ao respecto destas cuestións, pero, dende logo, todos vostedes coinciden en que non hai por que aprobalo, que non temos prisa antes das eleccións, colo cal o plazo queda en entredito, a cuantificación temporal, por tanto, queda en entredito, se perde. Por outra banda, non teñen claro, algúns sí e outros non, o feito da comisión para resolver, que eu decía, as cuestións técnicas que aquí sursan. Por unha banda, temos o equipo redactor para resolver, digamos, jurídicamente ou técnicamente,
as mesmas e, por outra banda, nós políticamente as votamos. Se son técnicamente viables, as votamos, e se non son viables, as deixamos fora, lóxicamente. Eso, aínda que algúns decían que sí, outros que non quedou en acordo, e fundamentalmente isto foi o que se tratou o 23 de outubro do 14. Ben, a vista desto é que en xeral todos planteaban que fora transmitido o PSON ás distintas asociacións. O que facemos é enviálo. Digo, bueno, pois moi ben, parece que eso, ainda que no horizonte temporal non estamos de acordo, ou non hai unha manifestación clara, non está claro o feito de facer unha comisión para aprobar as distintas achegas que podamos ter. Non está claro nada deso, pero sí que parece que todos pensaban que era bo enviálo aos distintas asociacións vecinas. Ben, a vista deso, pois decidimos enviálo. E o enviamos. Quero ir aquí a falar o qué? Entonces, pois deixeme a min, logo xa falaremos todos. Ben, entonces, o enviamos ás distintas asociacións de veciños e ás comunidades de montes. O enviamos en Saneiro. E ca idea de ir recollendo as achegas que tiveran as asociacións de veciños, as comunidades de montes, e con elas volver a reunirnos. En eso estábamos. En eso estábamos. Ata día de hoxe, digamos que remataba o plazo, decíamos que sería xaneiro-febreiro, non os 3 meses que vostedes decían, nos decíamos xaneiro-febreiro, nos dá igual que sexa xaneiro-febreiro, marzo e abril se queren, o que vostedes queiran. O que pasa é que, bueno, por un problema de correo, saliu o 21 de xaneiro as comunicacións, os distintos asociacións de veciños e comunidades de montes. Por outra banda, leva un ano na web. Vostede me decía, señor Ferreira, que non diga eso, pero teño que decir, é que está aí. É que está aí. Ben, enviamos unha carta a cada un das asociacións e das comunidades de montes para que en 2 meses, ou, en su caso, entre xaneiro e febreiro, nos fixeran as súas achegas. A día de hoxe, tivemos, por unha banda, a Asociación de Veciños de Borreiros veu falar co propio concelleiro e lle fixo as súas achegas con el personalmente, xa antes desto, e temos unha, 2, 3, 4 achegas de asociacións. Unha da comunidade de Montes en Mancomún de Couso, donde nos fala en termos xerais de que debe haber unha participación pública. Outra da comunidade de Montes de Vincios, onde máis ou menos nos ven dicindo o mismo, que debe ser con participación pública. Non hai achegas concretas. Outra do Centro Cultural e Recreativo de Peitieiros, que nos ven dicindo o mismo, que debe haber unha participación pública. E outra da entidade local menor de Morgadans, que efectivamente sí que entra no que é o documento e serían, digamos, entendo eu, achegas concretas a analizar por todos. Están aquí. E logo hai 2 suxerencias ou alegacións, chamamos como que iramos, alegacións non serían, porque serían a partir da exposición pública, perdón, da aprobación inicial da exposición pública de 2 veciños concretos. Eso que hoxe eu teño aquí, a día de hoxe. Ben, o plazo, se consideramos 2 meses, xaneiro-febreiro, rematou o venres pasado, se consideramos 2 meses dende que se chegou a carta que foi o 21 de xaneiro, remataría o 21 de este mes de marzo no que estamos. E ata aquí chegamos. Ata aquí chegamos. É dicir, non seguimos avanzando. Vostedes despois deciden que queren facer un pleno extraordinario.
con respecto ao que vostedes dicen, se me permiten, voulles contestar un pouco o que vostedes dicen, é dicir, señor Araújo, vostedes me dice obriga de dar a voz a xente, efectivamente, xa ya dimos. Por outra banda, insisto, no procedimento, si se ve perfectamente, 4 achegas, o procedimento de aprobación é o que é. Para que os veciños aleguen, ten que estar aprobado inicialmente. Sí, sí, sí. Por outra banda, o que vostede dice, non hai presión urbanística, totalmente de acordo. É un bon momento para aprobar o plan. Estamos deixando pasar a oportunidade. É un bon momento para aprobar o plan e estamos deixando pasar a oportunidade. Non sei se todos vostedes están de acordo, esa banda con aquela, de que hai pouca presión urbanística e, como falábamos naquele momento, cando falábamos do plan xeral, a cantidade de vivendas como modelo que queremos. Pesón participativo e aberto, colgado na web. Lle mandamos as asociacións o pesón para que ello teñan. Estamos ali, nos marchamos, ali estamos, para que queira que veña. E sentido común, espero que poñamos de todo para intentar aprobar o plan algún día. Dende logo que sí. Señor Ferreira, a liña de traballo que vostede me dice está marcada. Trouxemos aquí o plan xeral, non foi aprobado, pero vostedes fixeron unhas achegas ou unhos comentarios. E nos facemos eco deses comentarios e intentamos darlles razón a eses comentarios. Pero é que non deron tempo. Hoxe estamos aquí outra vez. Non deron tempo. Por outra banda, o que vostede nos dice, 3 cousas, exposición ao público. Está. Creación de equipo de traballo. Estaba creado ese equipo de traballo. De feito, na primeira reunión, donde un pouco plantexaba eu como deberíamos facer as cousas, na segunda, veu o equipo redactor, estivo ali. Falta agora recoller esas achegas e seguir e continuar co traballo. Por suposto, se vostedes acordan aquí o que se acorde, pois tiraremos para diante e eu farei ese tema. Señor Gómez, sí que estaba listo o plan o 13 de maio do 2011, pois van a aprobar así rapidamente e agora nos pide que se expoña. Non hai ningún problema en expoñelo, en ir pa aquí e pa lá, que por certo, vostedes, en aquelas datas, foran polas parroquias expoñendo o plan. Por suposto que queremos aprobar o plan. Vostede que participou no goberno, aquí hai varios que participaron no goberno, sabe dos problemas que supón para Gondomar ter un plan anulado. É terrible. É terrible. É dicir, vostedes o saben, supoño que vostedes saben tamén, como lle ven ali a xente que comprou unha finca que era urbana naquel momento e deixou de ser? Ese, precisamente. Que empezou a fazer a casa, algúns casi con licencia, outros sin licencia, outros dunha maneira, outros da outra. Como hai xente que ten a licencia anulada e teñen unha sentencia judicial onde lles obriga a tirala e con un plan se pode dar licencia. Bueno, hai distintas cuestións, como hai xente que ten unha casa, si é núcleo, non é núcleo, con un plan poderíamos ter un núcleo. Solo por eso, solo por solucionar os problemas que temos en Gondomar, por haber anulado, por ter anulado judicialmente o plan de 97, solo por eso merecía a pena aprobarlo. Solo por eso. Pero non quixeron. Solo por eso. E logo seguir traballando. Solo por eso. Por solucionar todos os problemas de toda esa xente. Pero non quixeron. Silencio, por favor. Non quixeron. Con respecto ás... Teño aquí os acuses de recibo de todas as asociacións que recibiron o plan. Están aquí.
Y hoy estamos con esto. Pues bueno, perfecto. Xa estábamos en elo. Non sei que temos hoxe de novo. Non sei que temos de novo. A mí me gustaría máis, en setembro, ter aprobado o plan, solucionaríamos moitos problemas de moita xente e seguir traballando. O plan é un documento vivo. Non fixemos o plan e se acabou. Non. O do plan é un documento vivo. Se pode seguir falando do plan, se pode seguir deliberando, debatindo do plan. Pero para eso temos que telo. Solo pensar a de xente, e vostedes o viviron, que lles foi ali o despacho decir o problema que teñen ca súa casa. É que mira, que teño a casa, teño a Aplo aí, e que claro, non teño núcleo. Faime un núcleo. Como faime un núcleo? Facemos o plan, e xa podemos todos. Ahora que lle decimos? É que me ven a Aplo. É que claro, teño a casa en rústico, non podo facela, pero xa fixen, porque naquel momento, co plan de 97 sí que podía, pero non pedín licencia, bueno, realmente a pedín, pero non me chegaron a dar, pero empecé a facer, ahora sei, eu teño medio feita, ahora non sei que. Esa é a realidade. Podemos ponernos unha venda nos ollos e dicir, esa non é a realidade. Esa é a realidade. Solo por eso merecía a pena aprobar o plan. Solo por eso. E despois, falar de todo o demais. O plan que traíamos aquí, que era o plan seu, solo ese plan era un plan do máis razoable, incluso escaso, probablemente escaso. Probablemente moita xente diga que era escaso, pero señor Araújo, vostede decía que estamos en un momento en que non hai presión urbanística, precisamente por eso era escaso. Pero pensando nos problemas que temos, o feito de ter anulado un plan, o feito de ter un plan que quizáis ese plan que traíamos a aprobar fora escaso, solo por eso merecía a pena aprobarlo. Ahora queremos darlle unha volta, démoslle unha volta, démoslle outra volta, busquemos o consenso, non hai problema, pero señores, estamos volvendo a perder outra oportunidade, volvendo a perdela, e iso é de difícil explicación aos veciños que teñen eses problemas, de difícil explicación. A partir de aí, vostedes mesmos e votemos o que consideren. Señor Alonso. Vamos a ver, señor alcalde. Mire, para empezar así de entrada, demagoxia axusta. Demagoxia axusta. De acordo? Porque aquí de demagoxia estamos todos ben, Mire, este que lle fala e o meu grupo nunca usamos o plan xeral e urbanismo deste concello como arma política. Nunca. E está demostrado, ademais, con feitos. Nunca usamos eso como arma política. E vostede é alcalde, entre outras cousas, porque usou como arma política o plan xeral. Hombre, vaya que vostede non prometeu por aí. E este que lle fala tiña e tivo durante meses debaixo da alcaldía, verdad, a manifestación permanente organizada polos cargos públicos por coñecidos do Partido Popular, que estaban no seu dereito, evidentemente. Bien, pero eu non vou facerlle un relatorio histórico do plan xeral ou do urbanismo de Gondomar, porque entón teríamos que ir xa non a historia, teríamos que ir a prehistoria. E non quero ir tan alá. Por aquí todo o mundo se colga medallas, pero mire, a realidade é que Gondomar puido ter aprobado un plan xeral, un plan de ordenación municipal entre o ano 2009 e 2010, se entre outros o seu partido, por exemplo, non botaran abaixo unha tramitación porque sei que era lesiva, cando se estaba tramitando. Era lesiva, non se sabe moi ben para que, pero era lesiva. E botaron abaixo o seu partido. Eu falo de partidos, de acordo, falo de partidos. Mire, por lo tanto, demagoxias axustas. Vostede aquí fixo un relatorio, falou, vostede aquí mesturou churras con merinas, supoño que coñece o significado de churras con merinas, verdad? As merinas producen moi boa lá, e as churras son de carne, cando a xunta é un Cristo o que producen. Que xusto é o que vostede acaba de expoñer aquí.
un toto revolution, verdad? Que non aclara absolutamente nada. E agora voulle a puntualizar unhas cousas, claro. Mire, nos entendemos perfectamente porque algúns pasamos por varias tramitacións de plans xerais e vivimos outras dende fora, coñecemos perfectamente cal é a tramitación dun plan xeral. Coñecémola perfectamente. A lei non cambiou tanto en ese aspecto. Vostede obviou aquí o punto da posibilidade legal, verdad, de expoñer como borrador ou como avance un plan xeral por un prazo non mínimo, non inferior a un mes. Eso tamén o Diario Solo de Galicia. Que non estamos falando nada que estea fora da lei, que en todo caso, ainda que non o dixera, aquí estamos falando, señor alcalde, de vontade política, e de vontade política que teña o consenso para facer unha cousa de todos, cousa que vostede nunca tivo e nunca quixo. Igual que aprobar un plan xeral pois 15 días antes dunhas eleccións, ou metelo no rexistro, bueno, en fin, eso non sirve para nada, de acordo? Bien. Pero vostede agora fala de que, ben, aquí, fala de que vostedes fixeron, de que nos convocaron para o consenso. Bueno, vostede xa ten demostrado en esta corporación, neste mandato, un concepto cando menos extraño ou singular ou peculiar do consenso. O consenso para vostede é sempre cando se faga o que vostede di. Eso foi así en toda esta corporación nestes 4 anos e foi tamén no que se refire ao plan xeral. Eu participei daquela reunión e aí ten vostede o escrito. E decíamos que para nós era condición imprescindible que isto se abrira a xente. Pero tamén, vostede non o dixo, pero tamén lle demos unhas pinceladas moi básicas de como nos entendíamos o urbanismo, do que ustedes estaban enseñando. Vostede tomou nota, claro que tomou nota, e na seguinte reunión que veu o equipo redactor foi xusto para decir que aquilo non procedía. Sí, señor alcalde. E eu dixenlle, pois moi ben, vostede ten un modelo e nos temos outro. E marchei, claro, porque eu non me gusta perder o tempo nin facerlo perder os demais. Pero nos fixemos, demos unhas pinceladas na vila de Gondomar, etcétera, etcétera. Faga memoria, porque seguramente eso mellor non apuntou, pero eu ainda teño memoria. Mire, vostede falou aquí retorcendo un pouco, retorcendo non, xogando probablemente co descoñecemento da xente, verdad? Xogou aquí dicindo que non había ningún problema, que aquí xa se trouxe unha aprobación, que esa aprobación inicial daba lugar a unha exposición pública e a recoller as alegacións e demais, evidentemente. Pero que nós non estamos falando diso. Xa sabemos, señor alcalde, o que é unha aprobación inicial e xa sabemos o que eso está encorsetado dentro da lei. E xa sabemos tamén que, por certo, eu non sou un abogado, ni moito menos, pero a Lei Solo de Galicia non queda claro que teña que haber unha aprobación provisional polo Concello. Pode habela ou non, entendo eu. Non queda claro que teña que haber unha aprobación provisional. Hai unha aprobación inicial, eso sí, e dende logo hai unha aprobación definitiva que fai a Xunta de Galicia, que é quen ten a potestade agora de facelo. Antes non era así. A aprobación definitiva facía a Corporación Municipal, verdad? Ben, pero vostede pretende confundirnos. Mire, unha cousa é unha aprobación inicial e unha exposición pública e outra cousa é unha aprobación como avance ou borrador a efectos de que a xente presente suxestións, achegas, como lle queira chamar. Por unha razón moi simple, señor alcalde. Mire, nunha aprobación inicial entramos nun período formal. Si non se pode modificar, non se poden facer modificacións de fondo do planeamento urbanístico. De acordo? Nunha aprobación inicial e no período de alegacións podemos mover unha liña e meter unha casa dentro. Moi ben, eso podese facer, ampliar un núcleo por unha esquina, podemos, en mellor, correxir algo que está mal. Son correccións, pequenas cousas. Pero vostede, nunha aprobación inicial, non pode, por exemplo, darlle a volta a ese disparate de documento que presentaron da vila de Gondomar, que é un auténtico disparate irrealizable, ademais. Iso, por exemplo, nunha aprobación inicial non se podería dar, porque implicaría unha modificación sustancial e volta a empezar outra vez. De acordo? Agora ben, nunha aprobación inicial do borrador, sí que se permite facer todo eso.
é onde se permite falar, consensuar, modificar os núcleos, o modelo, en definitiva, que é o que nos interesa a nós. Eu xa sei, xa sabemos que os veciños de Gondomar van a cada un vai a facer legítimamente as alegacións se considere oportunas, chegado o momento, respecto das súas propiedades. Así ten que ser. Pero nós, os que estamos aquí, estamos para outra cousa. De acordo? Estamos para ver polo ben común, esa cousa tan rara, verdad? Ou polo ben xeral, ou polo ben do Concello, se o prefire. E entón aí é onde falamos do modelo urbanístico do Gondomar do futuro para 20, 15 ou 30 anos. E iso pódese modificar, pódese negociar, pódese consensuar cunha aprobación do borrador ou dun avance. Por eso non veña vostede aquí a decir que foron boísimos, que xa convocaron, que xa dixeron, que xa propuseron. Eso todo é mentira. Vostedes mandaron cartas ás entidades veciñais que non estaban ni siquiera asinadas. Non se sabía quen as mandaba. Pero, vale, e está colgada na página web. Pero vostedes, xa o dixeron antes, algúns compañeros da corporación, que non todo o mundo ten internet en Gondomar, nin todo o mundo sabe manexar ese tipo de ferramentas. Eso está moi ben, evidentemente, pode aforrar e facilitarlle a moita xente o traballo, pero eso non chega, iso non chega. Pretender consensuar un plan xeral dun concello como de Gondomar en 2 ou 3 reunións coa oposición, como vostede acaba de decir, porque vostede, cando falamos con vostede decía, sí, todo o que queirades, pero o plan xeral ten que estar aprobado inicialmente, creo que decía, o 7 de marzo, o 10 de marzo, este mes. Eso era o consenso que vostede nos propuña a nós. E, sí, por aí, en marzo era. Pero eso que é unha broma, o que? Un plan xeral, señor alcalde, son centos de horas, meses e días de traballo, de falar, de ir polas parroquias, de sentarse, de mirar, de ir para atrás, de ir para adiante, de coller os planos, de ver. Eso é o consenso. Non en 2 ou 3 reunións onde máis estamos todos ali, fala vostede, nos decimos 4 cousas que ya dixemos, e ainda por riba, nin siquiera aceptou ninguna, ainda por riba, e iso é o consenso que vostede pretende. O consenso non é iso, perdone que yo diga. O consenso tamén ten unhas formas, e as formas son, que o que nos pretendemos, hoxe que se faga aquí, aprobar isto como avance, como borrador inicialmente, publicalo no boletín e na prensa, abrir un período de achegas de 3 meses, crear ese equipo técnico que explique a xente o tema. Eu incluso iría polas parroquias, pero bueno, xa me le pedimos tanto. Recoller toda esa información, crear ese grupo de traballo, e aí sí que podemos discutir do modelo. Aí podemos discutir do modelo sin ningún problema. E coller o borrador ou o rotulador e dicir, por aquí sí, por aquí non, aquí zona verde, aquí urbanizable. Eso podese facer coa aprobación do avance. Coa aprobación inicial non se pode facer. E vostede sábeo e intenta confundir a xente. Por lo tanto, esa extraña idea que vostede ten do consenso, que xa todos coñecemos, xa non cola, aquí xa non cola. Entón, como tamén antes dixo algún compañeiro, eu coincido, e como lle dixen ao principio do sentido común, si isto se aproba hoxe e vostede é consecuente co que esta corporación aprobe, e si se aproba por unanimidade, con máis razón, deberían poñerse a traballar. Nos aquí damoslle as facilidades para que vostede administre os tempos. Vai ser vostede quen dirixa todo isto. Quen fale cos veciños, quen fale coas entidades veciñais, quen se colgue a medalla, señor alcalde, e que lle estamos aquí poñendo encima da mesa para que vostede se colgue a medalla. Mire vostede se estamos utilizando isto políticamente. Pero vostede sigue coa súa idea de consenso e así nos vai, non? Polo tanto, eu diríalle, por favor, que non confunda máis a xente. Claro que Gondomar necesita un plan xeral urxentemente, claro que hai problemas por motivos do plan xeral, pero tamén lle digo unha cousa, de aprobarmos ese plan xeral que vostede pretendía
express ou casi express, por non decir o anterior, ao mellor resolveríamos algúns problemas, pero crearíamos outros moitísimos máis grandes e peores de resolver para o futuro. Porque, mire, se vostede deseña un modelo urbanístico que non funciona, que non sirve, que non ten futuro, e ese modelo urbanístico, polo que sea, se inicia e empeza a realizarse, eso é irreversible. E estamos creando un pueblo, un concello, que non é o que os cidadáns do século XXI demandan. E logo tamén lle digo, e remato, o plan xeral ten que ser coherente, que era o que non era ese que pretendían aprobar vostedes. Un plan xeral non pode falar de que Gondomar é un concello con potencialidades, non sei que, non sei quanto, el turismo, non sei que, na naturaleza, os ríos, e despois non ter nin siquiera o detalle de trazar, por exemplo, o paseo fluvial por a beira do río. Por exemplo. Por non falar de viales de 8 metros que desembocan noutros de 3 metros. Por exemplo. É dicir, ten que ser un documento coherente, o que se di na letra, co que se dibuxa. E ese plan xeral non o era. Por iso, non se iban resolver problemas, ibanse crear problemas. E remato dicíndolle que, efectivamente, estamos de acordo que Gondomar necesita un plan xeral, pero que tamén Gondomar puido ter un plan xeral hai moito tempo, se o seu partido non o entorpecera e non metera paus nas rodas sistemáticamente. Cousa que nós non fixemos. Porque desde o primeiro momento dixemos de maneira constructiva e en positivo como había que facer esta cousa, este asunto. Pero vostede sigue coa súa idea de consenso. En fin, nada máis, gracias. Señor Ferreira, mire, que non temos que falar aquí nos. Deixe falar o señor Ferreira, vale? Señor Ferreira, por favor. Gracias, alcalde. Gracias, Urbano. Creo que vou a decir eu que tiñas pensado decir ti. Corríxeme. Señor alcalde, en nombre do que lle fala, seguramente quería decir que con este plan xeral que vostede pretende aprobar non soluciona os problemas da APLU. Non. As casas de Vilas, as casas de Prado, o bar da Comisión e todo o demais non quedaba solucionado co seu plan. Pode ser mentira, pero creo que ganei por goleada. Non ten que convencer a que... Isto é así, falan os feitos e as realidades se impoñen ante as mentiras súas que hoxe dixo aquí, unha delas esa. Pero teño algunha máis do tinteiro para sacarlle a colación en este asunto, en esa magistral actuación que vostede fixo, que nos viu a decir como se fai un plan xeral, collendo o artigo 85 da lei e desmenuzando medianamente. Todos coñecemos xa como se aproba, cal é o procedimento da aprobación dun plan xeral. E inda que non nos teñamos claro, para iso lle pagamos a un equipo redactor 50 millóns de pesetas. Mais ou menos. Porque son técnicos para elaborar un plan. Non temos por que ser técnicos. Nós somos políticos. E os políticos adoptamos acordos e actuamos con atención e con vontade política. E hai que mollarse. E vostede, dentro desa actuación, ten o seu plan, o seu pexón, que non é xustamente o meu. E posiblemente non sexa o pexón de moitos dos que están aquí, dos máis de 250, porque por algo están aquí. E se tuvera vostede a valentía de coller o pexón que ten guardado do seu caixón e o estender aí encima para que o puderan ver e analizar, seguramente máis de un lle diría que está errado.
Eso é un xesto de valentía e é justamente o que lle pedimos nós, que desenvolva ese pexón e que o enseñe para que opinen todos sobre el. Non lle pedimos nada máis. Nada máis, algo tan sencillo como eso. Mire, vostede, que cantidad de tempo nos aforraríamos con ter isto claro. Non acaba de entender que a cidadanía non lle dá o visto bo ao que se está a facer. Que non lle gusta como actúa, que lle vai a facer pagar, que queren saber que plan xeral ten Gondomar, e que ademais, redundo, a lei non proíbe facer un avance do plan, nin proíbe facer un, nin dous, nin tres, nin escoitar a xente, nin falar con ela, nin consensuar. Iso é unha potestade da administración local e do presidente, que é vostede. Pode facelo cantas veces queira, enseñalo, preguntar, opinar. Non lle proíbe para nada o artigo 85. Agora sí, cando aprobe vostede inicialmente o pexón, a partir de aí entramos en procedimento administrativo e os actos están reglados. A partir de aí, o legislador marca o camiño, pero ata que vostede aprobe eso, pode facer o que queira. Por lo tanto, non lle dé máis voltas. Non fai falta ser nin abogado, nin nada, que por falta de eso tampouco é, porque os tres voceiros que hai aquí somos tres. Malo será. Hasta en iso, mire vostede que ben vamos. Entonces, solo decirlle, mire, voy a empezar, pero vou acabar rápido, para darlle paso aos demais compañeros, pero por outras oportunidades. Mencionaba vostede dos CDs e os discos. Eu creo que ese tema mellor que non o toque, porque vostede nos daba un CD cada semana, e o último CD nos lo deu 2 días antes da aprobación inicial, e nos deu un CD que era igual ao primeiro CD que nos había dado de maio, e ademais cando abrimos non traía nin a carpeta das normas urbanísticas, que é a columna vertebral dun plan xeral. Eso, mellor, olvídese dos CDs, non nos saque porque queda vostede mal. Tamén digolle que minte vostede cando fala do plan de ordenación do litoral. Tamén yo digo, así por encima, para que o mire. Mire, xúrdeme a mí unha curiosidade cando vostede fala do plan de Lis, do plan de Araúxo, do plan de Silva, porque aquí pomoslle nombre aos plans. Non nos mencionou vostede, menciono seu, pero a todos os plans temos por norma porlle nombres. A mí non me gusta. Eu creo que o plan ten que ser o plan de todos. Vale? Pero aquel plan de Lis que Manolo hoxe aquí defendía, Manolo Gómez, non sei por que motivo, 13 de maio, cando entrou do Concello, a súa teniente alcalde, que ten aí á dereita, non o votou, que foi a puñeta que lle fixo aquel goberno. E non explicou vostede que tiña de malo aquilo para que vostede a 10 días das eleccións escondera a man e non quixera vir con el aquí? Non cree que vostede xa é hora de que empece a decir que tiña aquel pexón? Ah, claro, ahora está dolida por o borde que eu son, eu mal educado, porque claro, como isto da política, sabe, non a van a buscar a casa cunha pistola para que se sente aí, pois mira ti que cargo, o que está aí é porque quere. Señor, eu dito 20 veces. Eu estou aquí porque quero. Se quero, marcho mañán. Si tan mal me vai e tan mal o paso. Pero vostede debería aclarar moitas cousas, para empezar esa. Tamén debería vostede aclarar outras, señor Guitián. Por exemplo, eu sei que o que lle vou a decir non lle vai a gustar. Mire, sei que non lle vai a gustar. Cando vai a falar dos seus chalés? É unha das cousas, dos inconvenientes que ten ser alcalde promotor, que despois ao final pois tamén podía decilo, porque postos a falar de todo, pois cada un fala da feira según de vaya. Eso tamén debería vostede aclaralo, por suposto, que debería aclaralo. Mire, para saltar, para pasar un pouco a outro bando, a famosa carta que vostede presume tanto de haberlle mandado aos colectivos. Eu ainda teño as miñas dúbidas que lle haya mandado vostede ao Concello, porque cando unha administración pública manda unha carta
a unha asociación, a un veciño, etc., esa carta vai firmada por alguén e a pé desa firma leva o seu nombre para saber quen a asina e leva un sello. Esa carta non leva nada. E ademais sería conveniente que lle puxera a fecha, a data. Non vai a ser que sea unha carta de Carlos Silva que lle quedou por aí. E digo yo así de claro. Sí, xa sei que son un demagogo, estou intentando ganar máis xente porque estamos en pre-campaña. Pero vostede tamén o fixo antes. Que a diferencia que vostede intentou engañalos, eu intento convencelos. Tamén sería bo que explicara eso. Se mandou vostede esa carta, quen asinou, se a mandou un técnico, un concejal de urbanismo. Sí, un concejal de urbanismo con dedicación exclusiva durante 4 anos. Dedicado única e exclusivamente para desatascar o urbanismo en Gondomar. Aquel concejal que un día chegou aquí sacando peito dicindo: el plan ya llegó, el plan está aquí. Está grabado. Pues sí, ya llegó el plan. Tamén sería bo que o explicara. Mire, o PSOE, o Partido Socialista, dixo ya vostede, públicamente, en privado, en comisións, por escrito, que contara cos 2 apoios do PSOE para aprobar o plan general. Sin condicións. Bueno, minto, con unha condición. Ser copartícipe dese plan e traballar en el e traballar abertamente cos veciños. E iso sería bo que vostede o aclarara, se é certo ou non. Porque eu lle dixen, ademais, fíjese hasta onde chegou o meu atrevimento, que lle facía eu o plan, que me deixara ir asunto ao concejal de urbanismo, que non tiña inconveniente en meterme ali e botarlle unha man, e que iba a ter o apoio do PSOE para sacar. Eu veralle chegado, ademais. Mire, hasta pensando mal, o veralle chegado. Pero sabe que dixo vostede? Que non. Porque non lle interesaba aprobar o plan. Non lle interesaba aprobar o plan. Non. A usted sabe o que lle interesaba? Ir de víctima. Traer o plan en minoría para que a oposición fixeran de malos e non lle aprobaran. E botarnos a culpa. Que é o que quería facer vostede en da última comisión, verdad? Que nada máis entrar para falar do urbanismo dunha maneira consensuada, aberta, bo rollito. Aquí vamos a sacar isto, todos somos iguales, o que importa é Gondomar, e nada máis sentarse, vostede dice: eu quero aprobar o plan sí ou sí, o día 15 de marzo. Si queredes consenso, si queredes traballar en conxunto, me asinades un papel e vos comprometedes a aprobar o plan o 15 de marzo. E iso non lo dixo en outubro, creo, ou por Navidades. E nos, e non vou decir nos, eu estaba ali para falar en primeira persona, do singular. Dixenlle, a min, se vostede me empeza por condicións para aprobar o plan general, mal vamos, porque o planeamiento de Gondomar ten que ir a pleno e aprobarse cando creamos todos que está para aprobar, non cando vostede o diga, e non me poña datas. E entonces usted dixo, pois se non hai esa condición, nos levantamos e nos vamos porque non hai nada máis que falar. E iso foi o que nos dixo a todos. Nos puxo a pistola ao peito e nos dixo o 15 de marzo o plan general sí ou sí, porque en maio son as eleccións e había que porse medallas. Verdad? Verdad, alcalde? Atenda, por favor. Que eu tamén non atendín a vostede e a verdad que me aburrín bastante. Mire, acabo, remato. Creo que vamos a ter máis oportunidades. Non engaña a xente. Vostede nunca quixo unha comisión, nunca quixo facer unha comisión sectorial de urbanismo. Nunca deu paso a que participaran nin as asociacións, nin os veciños. Vostede deixou fora a entidade local de Morgadáns. Se lle demos nós o CD, pero non tiñan. Non lle deu. Non me extraña despois que pase o que pase. Por lo tanto, de participación nada.
de consenso nada. Vostede vai por libre, vai totalmente por libre. E ademais, e con isto sí que remato, se chegamos a cometer o erro de aprobar aquel plan xeral que vostede nos traía aquí, eu estou seguro que íbamos todos á cárcel. Gracias. Vamos a ver, señor alcalde, eu de verdade, eu teño que empezar un pouco antes por alusións. Vamos a ver, entre as medias verdades ou mentiras, que eu lle chamo mentiras que vostede dice, a demagoxia que está utilizando, eu non sei se está salindo usted da súa cabeza ou se a señora teniente alcalde, que está moi cariñosos con vostede e está a cada paso filtrando aí noticias, miro que tal, recordándolle, non? Sí. Anoche non a senda para que non tiña que estar pasando a cada paso aí veña, hombre. Así estamos todos un pouquinho máis centrados. Sí. Vamos a ver, vamos a empezar co antigo plan. Vostede decía que o plan que fixo o goberno no que eu estuve, e a súa teniente alcalde tamén, dos componentes máis, que é igual que o que nos destruiu vostede no mes de outubro. Si é igual, para que esperaron 3 anos, que tiña algúns pequenos defectos, entre eles o polo. Cando foi que trueron aquí para aprobar o plan que traían vostedes, truxiño un certificado en como o tema do polo estaba solucionado. Truximos, pero volvo a traer outra vez, donde non había ese problema. Non había ningún problema. Grandes problemas tengo que trueron vostedes aquí, dado os cambios que hubo en 3 anos e medio. Non fixeron nada e hai cousas que non están adaptadas nunha nova normativa. O noso plan era un plan bo para Gondomar. O que pasa que vostede sigue dicindo, non quiso. Dice que é exactamente igual. Que fixeron durante 3 anos e medio? Por favor, dígamo. Porque hai 6 personas cobrando unha dedicación parcial e 2 cobrando dedicación exclusiva. Que fixeron vostedes nestes 3 anos e medio? Porque eu hasta case me poño a pensar que vostedes estuveron roubando a Gondomar. Concho, por favor, están cobrando un soldo que non o merece. Por favor. Por favor. Vamos a ver, aquí, en vista de que como non facían nada, porque mire, non trouxeron nin orzamentos, presupuestos. Tendo unha concelleira de Economía e Facenda con dedicación exclusiva. Nin os trouxeron. Non fixeron un plan urbanístico. Deixámoslo feito. Non o levaron. Chegou un momento que tivemos que levar unha moción reducindo o soldo ao 50%, pero iso non queren saber. Diso non queren saber vostedes. Do soldo do 50%. E agora me dice, co plan é o mismo. Que fixeron en 3 anos e medio? E agora voulle facer unha pregunta do plan. Non quería entrar nese tema, que como aquí o señor Ferreiro o tocou, solo así moi tal. Fágame unha pregunta, voulle pedir, por favor, que me conteste. No noso plan, no plan que fixo o goberno, que eu formaba parte, e no de vostede, os chalés de vostede están na mesma situación? Fágame esa contestación lle pido. No noso estaban e no seu, no noso non estaban e no seu están, ou estaban no noso están no vostede? Dígame se os chalés estaban antes, están agora. A ver se aí o plan é igual. Solamente ese punto. É que de verdad que de verdad. Dicía que nos, en maio, cando no 14 de maio entrou, que nos que pretendemos aprobar o plan. Nos fixemos un plan consensuado ca Xunta de Galicia, ca Directora Xeral do Urbanismo, do seu partido. Nos fixemos un plan. Vostede dixo que pretendemos levarlo. Non, dixo que pretenderon, sí que o notei aquí, pretenderon, se non mira a ata despois, que agora queda todo grabado, que pretendemos levar un plan. Non pretendemos, non fixémolo. E deixámolo para que o seguinte goberno, para que non houbera suspicacias, para que o seguinte goberno o aprobara se quería. O que pasa é que vostede non quiso. Señora Salgueiro, non foi así. Deixamos o plan listo ou non? Fale despois, por favor, e deixe de estar soplando aí o alcalde. Muller, interveña. Nós fixemos un plan e vostedes non aprobou. Nada máis. Nada. E dicía que non nos posemos ao público. Debeu de recordar a señora Salgueiro antes, non? Gracias, porque dixo antes que sí, que efectivamente que fomos polas asociacións culturales. Sí que fomos a presentarlo. Eso quedou claro. Claro, despois viña con todos os problemas que hai. Claro que hai graves problemas, pero os problemas non os solucionan ese plan, o dicía o señor Ferreira, xa mo quitou a min. Os problemas da Apple non os solucionan o seu plan tampouco. Pero hai algúns sí. Pero sabe como se solucionaba? Cando vostede chegou aquí, tiña un plan, aprobou, esta xente xa non tiña esos problemas. Pero vostede non quiso. E deixese de mentir ou de engañar. Porque vostede está xogando un pouco co descoñecemento. Non todo o mundo está obligado a saber de urbanismo, e como se fan as cousas, está un pouco xogando co descoñecemento da cidadanía. Vostede dice que lle gustaría ter o plan, que lle gustaría haberlo aprobado en outubro. A min e a nós nos gustaría haberlo tido aprobado no 2011. Cantos problemas se hubieran solucionado? Mire, se hubieran solucionado un montón de problemas. Estas personas que teñen ahora problemas que hablo, parte delas, outras non, non terían esos problemas.
un montón de xente solucionaríanse moitísimos problemas. Unha vez se fai un plan urbanístico, a continuación habería unha revisión catastral. Cada un pagaría por IBI o que lle tocaba. Pero, ao non facelo, non se pude facer a revisión catastral. Tuveron que algunhas persoas que casualmente están aquí no pleno, de donas, as cales quero aproveitar o seu momento para felicitar os que estáis cheo de xente. Gracias a estes señores que están aquí, Domingo, Lamas Patiño, Tito, Gelucho, que foron os que tomaron a iniciativa e todos apoyamos no que lle podemos e conseguiron, está aí chegando agora un montón de xente as cartas para non pagar o IBE que non lle toque, pero tiveron que facelo eles. Non hubiera sido necesario se hubiera feito o plan urbanístico que tiña que facelo. A continuación revisión catastral e cada un paga o que teña. Pero bueno, saca usted non fixe as cousas, unhas persoas tomaron esa iniciativa, de verdad. Felicidades e gracias. Despois, eso, o dos CDs xa mo dixo aí o señor Ferreira, xa mo quitou do tinteiro. O dos que xa nos deu un CD. Eu debo de ter máis de 20 CDs. Eu chegou un momento que xa non sabía se tiña o ordenador estropeado, se o CD non valía, porque, bueno, este non se equivocaban todos. Eu cheguei un momento que teño non sei cantos CDs, e como eu os compañeiros, eu teño un monte deles ali, se quer que diga a verdade, non sei cal vale. Eu creo que non vale nico. Pero, bueno, eu único que lle pido que poña esta persona, que poña de cuestión de público, cos cidadáns, cas asociacións que participen, e co próximo goberno, que poña man nisto, e que dota con nomado un plan urbanístico como se merece con o mar e como necesita con o mar. De momento nada máis, moitas gracias. Moi ben. Sí, señora Salgueiro. Bueno, boas tardes. Primeiro, señor Gómez, a verdad que a súa intervención carece bastante de respeto, en principio, hacia min, de acordo? O inicio de intervención sobra, igual que a intervención do señor Ferreira. De todos os xeitos, o señor Ferreira pídeme que aclare, non sei que cousa quere vostede que aclare, pero só lle comento unha cousa. Se o plan, o famoso plan do 13 de maio, entrar en vigor e se hubiera aprobado, 247 casas quedarían fora que ahora están dentro. Vale, moitas gracias. Vou intentar contestarles a todos. A mí me chama a atención, señor Araújo, dice vostede, traían aquí un plan Seral Express despois de 3 anos, e dice o señor Gómez, o pezón é exactamente igual e tiñamos que aprobarlo en maio. Si este Express, como sería aquel? No, vostedes son os que asinaron este pleno extraordinario. Son vostedes, nos. Si este Express, como sería aquel? Carallo. E entón ahora lle reclama ao señor Ferreira a Natalia a ver por qué, creo que me está soplando todo. Por que non asinou, non sei que tiña que asinar, porque eso non había ninguna asignatura que facer, pero bueno, en fin. A mí me dá a sensación, señor Ferreira e señor Gómez, que vostedes sí que están utilizando o urbanismo como arma política. E, dende logo, eu creo que o goberno non intentamos, si nos sale algo de arma política, dende logo non está na nosa intención. Bueno, señor Araújo, se vostede tamén o dice, bueno, vou non creer que non utiliza o urbanismo como arma política, pero discrepo en ese aspecto co señor Ferreira e o señor Gómez. Ben, dice vostede que efectivamente se pode expoñer ao público antes da aprobación inicial durante un mes, que o dice a lei do solo, etc. Vale, vostedes plantexan aquí 3 meses. É o que pretenden aprobar. Bueno, pode ser un mes, 3 meses, o que iramos. Dice vostede que eu non busquei o consenso. Pois, bueno, a verdade é que temos unha reunión, máis outra reunión despois, máis outra máis. En fin, a súa chega de enviar o plan ás asociacións enviouse. Non sei como hai que buscar o consenso entonces. Efectivamente, eu poñía como condición o horizonte temporal. Bueno, teño que decirlle que na segunda reunión, que por certo, o horizonte temporal, señor Ferreira, vostede na primeira reunión aceptaba.
Ahora dice que non, pero nas miñas notas así figura. Eu solo anotar. Debes a me dixo se que emitín moito. Pero bueno. E, por certo, señor Araujo, vostede na segunda reunión dixo que as achegas de veciñanza logo habería que velas. Que as achegas de veciñanza logo habería que velas. Claro. Tamén dice que non se pode dar a volta ás modificacións despois dunha aprobación inicial, modificacións sustanciais. Bueno, se pode sempre dar a volta. Sempre. Que, por certo, vostede fala do modelo, insiste no modelo. Vostede fala dun modelo e a mí me dá a sensación de que esa banda fala dun modelo e aquela fala doutro. Sí, perfecto. Pero aí falan dun modelo e ali doutro. Pero bueno, non pasa nada. Bueno, vamos a ver, eu non lles interrumpín para nada. Por tanto, o modelo que dice vostede que é irreversible eu non o comparto. Tampouco comparto que o PSOE non sexa coherente. Evidentemente, claro que habrá cousas concretas que non estén ben ou que, bueno, polo que sexa. Bueno, para eso están o período de exposición despois. E dice vostede que o meu partido lle puso pau nas rodas, igual que fixo vostede en outubro. O mismo, en setembro, perdón. O mismo. Señor Ferreira, eu farei demagoxia. Vostede é increíble. É increíble a demagoxia que fai. Para min, vostede fai unha demagoxia absoluta. Desta volta, efectivamente, vostede é un profesional. Desta volta fixo unha demagoxia. Na primeira intervención non tanto, pero desta, a verdade é que fixo dúas declaracións, as terceiras eu xa non sei que decirlle. Eu creo que estamos falando idiomas distintos todos, porque, bueno, vostede, é dicir, vamos a ver, aquí vimos a falar dun tema, e se queremos facer demagoxia facemos, se queremos falar do que queiramos o falamos, pero, bueno, demagoxia, señor Gómez, vostede bastante tamén, vostede tivo o plan a súa disposición para facer o seu. Anda falando de personas, si eran deste, si era daquel, si era de tal, que nunca dicen nada de eso. Nin aquí, nin ningún outro sitio. Nunca. E vostede sí, e dice que o digo para nada. Este plan podía ser o seu. Dice que o meu, pero podía ser o seu. Bueno, e dice que os núcleos que na zona de Vilas e de Prado se está todo recollido. Todo, mire ben o plan, mire os planos. Outra cousa era o plan de 97. O plan de 97 era unha cousa, este é outra. Perfecto. Pois se chega hasta aí, dígalle a xente claramente o que hai. Bueno, co tema dos meus xalés, non son meus. Pode falar do que queira, pero iso non é meu. Señor Gómez, claro que Natalia me está soplando. Pois, home, pois faltaría máis. Colabora conmigo no goberno. Non sei se lle gusta ou non, pero é o que hai. A mí me gusta. Pois eso, pois mire que ben. É o que hai. É o lóxico que me ande soplando. E lle parece mal. E por qué? Que me sople. Claro. Por certo, en ningún momento dicen que o pezón fora exactamente aquel. Xa lle dicen as diferencias que había. E vostede, por certo, que lle gustaría aprobarlo en maio, pero que non aprobou porque non o trouxo. Non o trouxo aprobalo. Ah, bueno. Gustaría aprobarlo, pero non o trouxo. Por que non o trouxo? En maio. Vale, non o trouxo. Non sabemos o que poinábamos ser o resto. Porque se este é un plan express despois de 3 anos, pois bueno. A mí me hubiera gustado que vostede levantara man en outubro. Me hubiera gustado aprobarlo en maio, pero en outubro, en setembro, perdón, do 14 tampouco aprobou. Bueno, eu, vostedes mismos, se dou outra vez a palabra, bueno, creo falar o señor del Río, se lles parece rematen, para min está claro o tema e, señor del Río, ten vostede a palabra.
Grazas, señor alcalde. Ben, eu tal vez debería de empezar a decir que máis alá das nosas vontades é evidente que un pexón é a ordenación que nos vamos a dar todos nós cun horizonte temporal bastante amplio, que son 15 ou 20 anos, donde vamos ordenar o espazo donde vivimos, donde queremos vivir e criar os nosos fillos e donde ese pexón vai a quitar e poñer patrimonio a todos e todas nós. Por tanto, é un documento que hai que facelo con bastante tento. E cando menos hai que conxugar tres elementos. O primeiro é a legalidade, a transparencia e a participación. Porque é evidente que todos os veciños e veciñas de Gondomar teñen intereses particulares lexítimos. E nós, como representantes deles, temos que aunar ese interese lexítimo co interés xeral de todo o Concello. Dito isto, hai que dicir que o primeiro principio que hai que respetar aquí é o da legalidade. Desgrazadamente, todo Gondomar sufriu non só no tema do IBI, non só nas casas que neste momento ou antes ou no futuro poden estar máis ou menos amparadas coa desaparición dun pexón do 97. E todos sabemos o que pasou co pexón do 97. E todos sabemos que un tribunal tumbouno simplemente porque non había falla de financiamento. Mais outros pequenos detalles. Moi ben. Tendo en conta isto, vostede trouxo en outubro un plan a aprobar por esta corporación cos informes xurídicos en contra de Secretaría e Intervención. E vostede pode decir o que queira. Informes xurídicos en contra de Secretaría e Intervención. E a pregunta é: estes asuntos que vostede di que estarían resoltos coa aprobación do pexón en outubro, como estaríamos dentro de pouco, cando se anulara este pexón, porque os informes xurídicos do Concello, voulle decir máis, e non negue, porque logo eu dígolle que vostede ou minte ou falta a verdade, e vostede dime que non minte, pero bueno, que tampouco di a verdade, como non é a primeira vez que manifesta. Segundo, no informe de Secretaría, que non teño aquí, pero está a disposición de todos, di o seguinte: ante o escaso tempo que se lle dá a esta Secretaría Xeral para emitir un informe, farei, digamos, o que podo. É dicir, vostede colleu un pexón que lle remitiu o plan redactor e polo artículo 33, que neste momento é e foi ao longo deste mandato a súa santa vontade, si concede cos informes xurídicos é estupendo, e se non tamén, verdade, trouxo aquí un pexón sin seguridade xurídica. E eu creo que debería de ter vostede moito atento. E eu creo que debería de vostede un pelín de respeto cos veciños e veciñas, porque non se pode decir cousas que para solucionar un problema do momento despois se cree un problema moito maior. E vostede sabe que calquer pexón que se mira con lupa en todos os estamentos da administración e polos veciños que teña inseguridade xurídica, calquer alegación ou calquer pronunciamento contra el vai no tumbar. E despois que lle vai a dicir? Lle vai dicir que dá igual, que vamos a aprobar calquer plan agora para solucionar o tema inmediato para despois estar outra vez metidos na lea? Eu pediríalle, señor alcalde, respetando, como sempre creo que fago, un pelín de prudencia cando fai determinadas afirmacións. Un pelín de prudencia, porque vostede sabe que ese plan viña aquí
absolutamente desamparado. Ben, non me gustaría, señor alcalde, ter que traer dentro de 2 días os informes xurídicos dese pleno e ter que quedar vostede nunha situación comprometida. Vostede é o alcalde de todos e todas nós, inclusive o meu, e non me gustaría velo nunha situación comprometida. De acordo? Por lo tanto, non negue o que é unha evidencia para todos os corporativos que estamos aquí. Segundo, partimos xa dunha base complicada. Non hai un principio de legalidade claro de seguridade xurídica que nos va a decir: señoras, veciños e veciñas, vamos a aprobar aquí un plan que va a ordenar a nosa vida e o noso patrimonio durante 15 anos, pero, como non hai, igual isto, de novo, desaparece o pezón do ordenamento xurídico, e que queremos? Volver a repetir os mesmos erros. Eu estou seguro que non está na vontade de ningún dos 17 corporativos que aquí están repetir os mesmos erros por o problema de seguridade xurídica. Segundo, vostede presentou, xo dixeron varios corporativos aquí, varios modelos ou malos, varios CDs, correcto? O que nunca explicou aquí foi o cambio de criterio, polo cual no primer CD que se nos entregou a nós, non o do plan anterior, o que vostede presentou, quedaban a mitade das casas das parroquias fora, e despois nos sucesivos 4 copias que recibimos do pezón, de repente, pouco a pouco, se iban incorporando máis ou menos casas aos núcleos. O que vostede non explicou é, ou unha de dúas, si cando quedan 300, 400, 500 casas fora están amparadas pola norma, por que non as meteu antes? Cal é o plan que ampara a norma? As que quedan as 400 fora ou as que as meten dentro? E se son as que meten dentro, por que non fixo ao principio? Son unha pregunta que vostede, a pesar das peticións de explicación, vostede nunca contestou. Nunca contestou. Ben, por tanto, algo está pasando aquí. E cando estamos xogando, volvo a repetir, co patrimonio dos veciños e veciñas, de novo, usemos a prudencia. E usemos o respeto. E usemos facer as cousas coa máxima transparencia posible, que non hai, que non hai, e non hai. E se hai aquí agora unha petición das asociacións veciñais, correcto, pedindo unha exposición pública, é porque evidentemente non hai unha falla, non hai esa transparencia que vostede predica. Ou o millor piden máis. Correcto? Piden máis. Bueno, pois un bo gobernante ante unha petición veciñal importante, pois hai que ser receptivo, porque o pexón non é un problema de maiorías, o pexón é un problema de consenso, de todos, e hai que solucionarlo entre todos. E vostede está afeito a traer aquí as cousas e intentar aprobalas polo artículo 33, que é a súa santa vontade. Así de claro. Mire, outra das cousas que nós detectamos é a participación, a falla de participación. A transparencia é evidente, porque cando este grupo fixo un recorrido polas distintas parroquias de Gondomar, no tema do IBI, no tema do lixo, etc., e se puña o pexón, moitos veciñas e veciñas iban ali mirar, e como queda isto, e como queda outro, e como queda a miña casa, e como queda esa leira que teño aí. Eso indica que non hubo un proceso suficiente de transparencia e de participación. E agora o que lle están pedindo os veciños a vostede, que lle recordo, empezou este mandato dicindo que
que tiña como un dos obxectivos, primeiro, cumprir a legalidade, que se acabaran os informes externos e, en segundo lugar, aprobar un pesón, e vostede daquela tiña maioría, vai acabar este mandato sin maioría e sin pesón. E iso terá que poñelo no haber e no deber seu. Por tanto, gustaríame, xa para rematar, porque eu sobre todo quería facer fincapé que, por favor, cuidado coa seguridade xurídica. Eso está aí e é sagrado. Por lo tanto, na nosa opinión, se queren na miña opinión, vostede ten un suspenso nesta asignatura. E dá igual as convocatorias que lle dean, xa non vai aprobar este curso, señor alcalde. Vostede ten que vir aquí e decir o que fixo. E eu, parte das súas explicacións, as podo entender, pero non podo entender que diga medias verdades. Ou non podo entender que veña aquí a decir que aprobemos isto que está mal, aprobemos isto que non é bo, aprobemos isto porque é mellor ter algo que nada, cando ese algo va a reproducir ou aumentar os problemas de legalidade, de derribo, de inseguridade xurídica que ten moita xente en Gondomar. Por lo tanto, señor alcalde, pídolle, cando fale deste tema, como alcalde de todo, un mínimo de prudencia e de respeto caros aos veciños. Gracias. Grazas. Algún comentario máis? Señor Araujo. Bueno, se me permiten os restos compañeiros rematar, xa que empecé eu con esta... Entonces, si quere vostede rematar, me deixa a mí que lle conteste. Tócame rematar a mí. Perdone, Sí, sí, bueno, a nos. Si me deixa que lle conteste o señor del Río, vostede remata despois. Señor del Río. Tres cousas que vostede dixo, 4 cousas. Horizonte temporal, evidentemente, claro que é un horizonte temporal longo. Contrasta a súa afirmación ca afirmación do señor Gómez. Por que non aprobaches nada máis chegar? Con maioría e tal. Pois precisamente porque ten un horizonte temporal longo. En canto a legalidade, se quere os xoves traemos aquí os informes do secretario e intervención, e sí que é legal. É dicir, efectivamente, o secretario fai algunhas apreciacións como falta de tempo, pero dice que o procedimento da aprobación está ben feito. Sí. Por que hai distintos CDs? Precisamente polo tema da transparencia, e por eso vostedes ten os distintos CDs. Para vostedes parece que é un batiburrillo de CDs, pero os hai precisamente polo tema da transparencia, é dicir, cada modificación que hubo toma un CD. Precisamente. Hai un CD en concreto que corrixe o informe da intervención. Porque o informe da intervención era, digamos, desfavorable ou negativo. Entonces, bueno, señores del equipo redactor, corrixan isto para ter un pesón que podamos aprobar. Por exemplo, o que vostede dice que había nas parroquias casas fora dos núcleos e logo se meter, precisamente era o que expliquei, moitas veces o expliquei hoxe mismo aquí, sí, porque para asimilar na medida do posible os núcleos deste plan cos núcleos do plan de 97 intentamos tanto as fincas que están na medida do posible, as fincas como e algunhas quedarían fora, para eso están as alegacións despois, as fincas, casas e demais que estaban dentro do plan de 97 e a carón ou que tiñan un camiño público con servicios, pois incorporados ao plan. Se antes non estaban, bueno, pois precisamente por eso foi o que fixemos. Sí, por eso estivemos ese tempo. Por eso estivemos ese tempo. Que vostede me dice que transparencia, dende logo, ainda que vostede logo dixo que igual pode haber máis, de acordo. Non lle digo que non. Dende logo, dende nós, dende este goberno, intentamos que houbera toda a transparencia. Igual por eso teñen tantos CDs. Que ainda así pode haber máis, de acordo, non lle digo que non. Por eso igual estamos hoxe aquí. Porque quizás non lle chegou, bueno, pois se queden máis, pois máis. Pero non sería por non intentar tela. E ainda que vostede me dice, bueno, me dicía o seu compañeiro, o tema do consenso eu teño que discrepar. O consenso intentamos de todas as maneiras. De todos os xeitos. Que ainda queren máis? Pois máis. Señor Araujo.
Gracias, alcalde. Eu vou a insistir no que dixen ao principio e durante a miña intervención. Eu creo que aquí agora xa valen de pouco os reproches e o que eu fixen, o deixei de facer e todo eso, porque eu creo que a xente que está hoxe aquí, os veciños que están hoxe aquí, non veñen a escoitar isto de nós. E, desde logo, moito menos veñen a escoitar de nós pois cousas que, ao mellor, non veñen a conto, non? Todos sabemos, efectivamente, que se hai algún sistema para medir a demagoxia, eu teño un, e é que, desgraciadamente é así, pero parece que a demagoxia nos plenos, en este Concello, por lo menos, é directamente proporcional ao número de asistentes ao pleno. Desgraciadamente é así. Eu non vou entrar neso, como le dixen ao principio, nin usei, nin usarei nunca o urbanismo como arma política contra o contrincante. Non o fixen e non o vou facer. Gondomar necesita urgentemente un plan xeral, é certo, claro que sí. Pero mire, se até agora perdemos, e digo perdemos, falo en plural, dende o 2005 hasta aquí, 10 anos, se perdemos 10 anos, o mellor, aínda que gastemos un par de meses máis ou 3 meses máis, como é o que se pide aquí, iso vai a ser útil para o que queremos facer. O do consenso, que vostede fala, e o da transparencia, eu recomendolle que empece por aprobar isto aquí e publicado no Diario Oficial de Galicia. E a partir de aí empezamos a falar. Non vale mandar unha carta, unha chamada telefónica, eso non sirve, está moi ben, pero empece vostede por publicalo no DOGA e logo entón chame e mande as cartas. E obviamente poña os equipos preparados para votar eso andar. Eso que hai que facer. Un gobernante ten que usar o boletín oficial cando se trata destas cousas tan serias. O que hoxe se trae aquí a pleno non é un capricho dos 9 concelleiros da oposición que dixemos vamos a facerlle a puñeta ao alcalde. Non é iso. Dixemos vamos a botar a andar un proceso aínda que nin siquiera algúns dos que estamos aquí o rematemos ou nos toque participar del dentro de 3 meses. Fíxese vostede. Hasta niso. Botemos a andar este tema. Voten a favor desto e póñanse a traballar. Póñanse a traballar nel. En serio. Eu, para rematar, gustaríame que a veciñanza que hoxe acudiu ao pleno, que está moi ben, non? E demostra efectivamente o interese por este tema e o grave que é, o importante, debería levar unha idea consigo sair deste salón de actos, non? E é que os imos aprobar aquí, efectivamente, esta exposición pública como borrador do plan xeral, porque temos maioría para facelo e o xogo democrático así non lo permite. E eu falei ao principio, ademais, de que a nosa iniciativa era unha iniciativa política, de vontade política, que en este caso ten que ser vostede e o seu goberno quien a ten que executar. Entón, a idea que hoxe ten que quedar claro aquí é que isto imos a aprobar e se non vai adiante ou non se xestiona convenientemente, o responsable, en primeira instancia, é vostede. De acordo? Nós cumprimos a nosa obriga, que é traer o problema aquí, debatilo aquí e expoñelo aquí. Agora toca a vostede xestionalo. E se iso non se fai, que quede clariño que a responsabilidade é súa, en primeira instancia, e, por suposto, do seu goberno. Por lo tanto, fagolle ese chamamento a que o aproben, a que o aprobemos por unanimidade. Supoño que se iso se fai así, os veciños de Gondomar, dende logo, marcharían máis tranquilos deste pleno hoxe e poñerse a traballar, claro, porque aprobar isto e metelo nun caixón é como non facer nada. Pero que saiba vostede que se o fai así vai ter custes políticos, evidentemente. E algúns nos encargaremos de que así sea. Pídolle unha vez máis que voten isto a favor e que se poñan a traballar. Moitas gracias. Gracias, señor Raúl. Pusimos votar, por tanto, estes puntos. E remataba él. Que se él remata, remata. Digo eu. No, hombre, remata un en representación de todos, digo eu, non? Imos votar. Punto 1.
Proposta de acordo relativa a expoñer ao público como borrador, por tanto, votos a prol de expoñer ao público como borrador e por un período de 3 meses. Hai que votar de un en un. Foi o que me dixo o secretario, pero votamos de un en un. O secretario foi o que me dixo, tes que poñer de punto a punto. Bueno, pois así veñen. Ainda que os... Entonces, votos a prol de expoñer ao público como borrador e por un período de 3 meses a partir de publicación do presente acordo aos efectos de poder presentar polas entidades veciñais, sociais, políticas, culturais, sindicais, deportivas, ecologistas, feministas, entidade local menor de Morgadáns, etc., así como pola veciñanza en xeral as suxestións que considera oportunas. Votos a prol. Segundo punto. Votos a prol da creación dun grupo de traballo formado por técnicos tanto do equipo redactor do PSON como do Concello, representantes da Corporación Municipal e do Goberno, da entidade local de Morgadáns, así como das organizacións veciñais e sociais con obxecto de analizar e valorar as achegas feitas no período de exposición pública do borrador de PSON. Votos a prol. E terceiro punto, votos a prol de encomendar ao señor alcalde as tramitacións e xestións que sexan pertinentes coa finalidade de facer efectivo aquí acordado, publicación do acordo onde corresponda a creación dun grupo técnico de apoio e de información á veciñanza e aos colectivos sociais e veciñais, etc., elaboración do calendario de explicación polas parroquias, poñer os medios e o espacio para facer efectiva a información que se demanda, etc. Votos a prol. Todos. Levantamos la sesión.